Amamos Ourense. O noso concello é un lugar fermoso, onde a xente vive e traballa sempre mirando ao futuro. Sufrimos as consecuencias da crise económica e do desgoberno. Vemos como pechan os comercios de barrio. Os de toda a vida. Sabemos o que é pasalo mal por non atopar un emprego. As nosas irmás, os nosos fillos, as nosas amizades teñen que emigrar. Non podemos ficar inmóviles ante esta situación. É hora de tomar partido. Chegou o momento de xuntarnos. Veciñas, veciños, compañeras de traballo, amigos, familias, dende a rúa, dende as redes. Queremos un concello digno, á altura da xente, onde cada persoa poida sentirse representada. Un concello cos ollos abertos. Un concello que escoite, que busque a túa participación. Onde se faga unha política diferente. Un concello recoñecible por todas as persoas que o forman. Que pensen a xente. No ben común. Queremos un Ourense en común.